O conselleiro de Medio Rural, José González, clausurou hoxe no Castelo de Monterrey a xornada de lanzamento do proxecto europeo País Activo, liderado pola Consellería de Medio Rural a través da Xencia Galega de Desenvolvemento Rural e que terá o seu epicentro galego na aldea modelo de infesta. Este proxecto contará con orzamento de máis dun millón e medio de euros ata 2026 ten como obxectivo reducir a vulnerabilidade do territorio ante o risco de incendios mediante a posta en valor e mellora da xestión sostible dos terreos agroforestais, ao mesmo tempo que protexe e dinamiza os asentamentos rurais. Entre as metas que se buscan acadar con este proxecto, atopanse a mellora e innovación dos instrumentos para a xestión activa do espazo rural, a partir do coaprendizaxe e o intercambio de ideas no ecosistema transfronteirizo. Fomentar a implantación e a desenvolvemento de proxectos territoriais modelo, con actuacións integrais de dinamización e aka paisaxe, na que se inclúan as aldeas e o seu entorno, e tamén cos diferentes axentes e dimensións productivas, sociais e ambientais, ademais de asegurar a difusión espacial e temporal, así como a cooperación futura destes novos modelos, impulsando a colaboración en rede e a integración das novas xeracións.